Moi boas, son Marcos Bacariza. Iniciamos unha nova aventura, un novo proxecto, unha nova andadura con este videoblog co que queremos complementar un poquinho os contidos que temos en moiceleste.com para de algún modo, bueno, pues ter un canal diferente, un canal ao que cheguemos a vos, pues, neste caso a través da imaxe, a través da palabra, en a que tamén nos gustaría que ademais vos colaborasedes pues, dándonos o vosso feedback, facéndonos chegar calquer tipo de pregunta ou de inquietude que teñades sobre a web ou sobre a actualidade do Celta, sobre calquer outra cuestión relativa ou relacionada co noso equipo. E, bueno, pois, o que vamos a facer basicamente aquí, pois, intentaremos que sexa de unha maneira semanal, veremos a ver a periodicidade que nos pode permitir as nosas tarefas que temos diarias. Vamos a tratar de que sexa, xa digo, pues algo semanal, analizar un poquinho a semana, bueno, pues falar un pouco desas cuestións, xa digo, contando sempre coa vosa colaboración bueno, pues con calquer cousiña que nos queirades facer trasladar. Temos, como vedes, un escenario espectacular, un plato pois improvisado, pero bueno, eu creo que aquí o que conta realmente pois é o que estamos aquí a falar. Non íbamos a falar do Celta, eu creo que falando do Celta calquer decorado sempre vai ser bo. Vamos a falar desta semana, que é unha semana interesante con dous partidos importantes. Hai un partido o próximo xoves contra o Valencia en Copa, un partido que pode ser un arma de doble filo, non? É dicir, enfrentamos a un equipo que está en un momento realmente malo, é dicir, está atravesando pues, serios problemas, non o podemos obviar. Acaban de perder 2 puntos unha vez máis no desconto frente ao Osasuna, que ademais é un rival directo por esa pelexa que eles mesmos naqueles mesmos se están metendo, ademais están recoñecendo que están na pelexa por manter a categoría. Bueno, pois vai a ser un rival que chegará a Vigo seguramente pensando máis no partido do fin de semana que nese propio partido. Eu creo que Boro, que tras o partido contra o Celta, o partido de ida, dixo que eles xa non tían nada que facer en esa competición, que esa competición xa non iba con eles. Eu creo que o normal é que meta bastantes suplentes. Eu coido que vai a vir con un equipo de circunstancias, tampouco demasiadas, porque tampouco quererán dar unha mala imaxe, pero creo que, bueno, pues igual intentan o mellor un pequeno arreón ao principio do partido, por aquilo de que se marca un gol pode pasar de todo, e a partir de aí eu creo que decir, a eliminatoria ten o Celta na súa man, non? Tamén Berizzo creo que está ahora mesmo plantexando a posibilidade de xogar con futbolistas menos habituales, os que pode dar minutos e que ademais lle permita dar descansos os que están xogando están acumulando moitos partidos, especialmente na zona da medular. Eu creo que aí, bueno, Radolle vai descansar polas molestias que ten na rótula, Tucu posiblemente tampouco chegue, e iso abriría o camiño para que incluso Pape tuvese as súas posibilidades. Temos en conta que Orellana, que xa ten alta, seguramente sexa titular na media punta, é unha posición que lle gusta moito a Berizzo, e aí deixaríanos, en caso que xogue Vas parece que é un todoterreno, parece que aguanta bastante, incluso Marcelo, que eu creo que a Marcelo Díaz lle veñen ben, ou lle vai a vir moi ben coller máis rodaxe, e por aí o mellor Pape pode ter un oco. Veremos realmente finalmente que fai o Toto. Penso tamén, insisto, penso en Rossi. Hai unhas declaracións ahora mismo do representante de Rossi nas que, bueno, pues, lamenta os poucos minutos que está a xogar o italiano, incluso vai a estar presente en ese partido o representante, e dice que vai a falar co club. Veremos en que términos vai a falar co club, e bueno, pues, vai ser un partido no que podemos ver, ou vamos a poder ver algunha cara menos habitual. Desde logo non van a xogar nin Lemos, nin Naranjo, ese tipo de xogadores que están ahora mismo bastante desahuciados e seguramente xa pensando ou nunha salida ou por menos no caso de Naranjo, pensando na posibilidade de ser cedido neste mercado de inverno, non vai a ter minutos en este partido, en este partido frente ao Valencia, pero, bueno, pues, xogadores cos que sí conta Berizzo, tamén incluso Señé, pode que teñan esos minutos. É dicir, sería esa segunda línea, digamos, do equipo que pode ser a que teña minutos. Veremos que fai finalmente o Toto, e bueno, esperemos que sexa un partido
que podamos levar sin excesivos sobresaltos, non? Porque eu imagínome que o Valencia marque nos primeiros minutos, ese 0-1, e, bueno, pues igual pode que cunda o nerviosismo en parte da afición, en parte do equipo, espero que estemos tranquilos, o un 4 un resultado tranquilizador, digamos, hai que ser moi respetuoso cos rivais, eso ante todo, pero creo que temos un resultado que, bueno, é bastante favorable. Eso, o xoves, é unha competición que nos ilusiona moito, os xogadores están falando de chegar á final, incluso de gañala. Tengo que dicir que particularmente encántame esa ambición que traslada Berizzo aos xogadores, non? Que a trasladou el aos xogadores e que lles está facendo creer que poden chegar lonxe. Non recordo, desde fai bastantes anos, declaracións de tantos xogadores nos mesmos términos, non? É dicir, en ver a posibilidade real de facer algo, aínda sabendo que é moi difícil, eles mesmos recoñecen que non vai ser nada doado, pero eles apostan por facer algo nesa competición. Iso é fantástico, pareceme algo maravilloso. Recordo declaracións do Toto cando era futbolista, polo ano 2001-2002, dicindo que o Celta tiña que gañar a Liga ou tiña que pelexar por gañar a Liga, que ese era o seu objetivo, non? Pareceme que ese tipo de ambición é moi boa. Agora ben, hai que ser conscientes da realidade, a realidade indícanos que é moi complicado incluso chegar á final de Copa e, por suposto, gañala, non? O Celta chegou no 94, chegou no 2001, todos temos esa espiña clavada, os que vivimos aquilo e os que non o vivimos, pois, e os que non o viviron, mellor dito, pois igualmente quererán sacar esa espiña que temos os outros e que tamén teñen eles, porque a historia do Celta ao final implícanos a todos. Recordemos que perdemos 3 finais, tamén perdemos o ano no 48, que seguramente ningún dos que nos está vendo pois a presenciou, pero tamén é unha espiña que temos aí, non? Eso está moi ben, pero realmente a situación é moi diferente aos anos 90 aos primeiros anos deste século, non? É dicir, en aquel momento os equipos, falamos de Madrid, Barça, Atlético incluso, Atlético, por suposto, que estaba non era ni muitísimo menos o equipo que agora, e Madrid e Barça tampouco, é dicir, eran equipos que en España evidentemente eran os mellores, os que pelexaban polos títulos de Liga, pero eran equipos que non eran capaces de afrontar 3 competicións como agora, non? Entón, o que facían era un pouco renunciar á Copa. A Copa sempre era a competición secundaria, que o mellor se fixaban en ela, se arrancaban moi mal en Liga ou se en competicións europeas non iban ben, pero xeralmente era unha competición que non é que despreciasen ou que a menospreciasen, pero bueno, poñían xogadores menos habituais e por aquel entón os suplentes de Madrid e Barça non eran como hoxe, non? É dicir, hoxe en día o Madrid xogando cos suplentes pois pode ganar a calquera e en aquel momento sufriría, non? Para gañar a todos os equipos. Entonces por aí había marxen, é dicir, era unha competición que esos equipos grandes non lle prestaban tanta atención, equipos como Celta, equipos o que se chaman os outsiders, digamos, equipos que non podían chegar a gañar a Liga ou que les costaría gañar a Liga, pois tiñan a Copa unha vía de escape para conseguir títulos ou para estar cerquiña desos postos. Eso cambiou, entonces vai ser complicado alcanzar ese nivel, pero desde logo a ilusión non nos vai facer ningún dano e creo que estamos vivindo un momento todo o celtismo de ilusión colectiva que é bastante interesante. A xente dice medio en broma, medio en serio o da final, pero bueno, importante que estemos aí e que bueno, despois veremos o que sucede, oxalá sea algo positivo. Se non é algo positivo, pois tampouco pasa nada. O domingo temos outro partido que este sí que xa máis importante de xeito directo. Falamos do partido contra o Alavés, un partido no que o Celta ten que gañar. Eu creo que é un partido que hai que gañar por moitas cousas. O Alavés ten 2 puntos menos que o Celta, a semana pasada iba por diante nosa, entonces, bueno, un partido que non admite outra posibilidade que gañar. Aí sí que hai que saír con todo. Veremos, porque posiblemente este condicionado tamén, no caso de que pasemos a eliminatoria da Copa, polo partido que xoguemos entre semana, o rival que nos toque. Veremos que decide Berizzo, se en
é dicir, se a entidade do rival que nos pode tocar en sorte na eliminatoria de cuartos se vai influir na alineación dese partido. Seguramente, porque Berizzo está apostando pola Copa, pero tamén ten que apostar pola Liga. É un pouco complexo a vida de entrenador, a vida de adestrador de un equipo como o Celta, hoxe en día é máis complexa que fai un tempo, pero tamén é moito máis bonito de vivir esa experiencia, non? Entonces, bueno, veremos que decide finalmente Berizzo. Creo que é un partido contra un Alavés que está aí arriba, que hai que ir a por él, é dicir, creo que hai que ir a por ese partido para situarnos xa unha posición que nos permita soñar con volver a Europa. Creo que este ano vai ser complicado porque hai equipos como a Real Sociedade, que o ano pasado non estaban nesa pelexa, que este ano están a un nivel fantástico, e por suposto os 5 primeiros siguen sendo os mesmos, é dicir, os mesmos que o ano pasado, siguen sendo os mesmos. O Athletic de Bilbao tamén está metido en esa pelexa, e ademais eles únese a Real Sociedade, co cal, bueno, se complica un poquinho máis esas plazas. Pero hai que seguir pelexando. Ese partido contra o Alavés é moi importante, e ademais o fin de semana seguinte viaxamos a Anoeta. Por tanto, vamos a tratar de finalizar a primeira volta co maior número posible de puntos e sin perder ya cara a Copa. Desde logo, isto vai ser un reto este mes. Vai ser un mes moi apasionante e moi divertido, non? É dicir, ao final, moitas veces eu creo que facemos demasiado drama de todo o que rodea o fútbol, demasiado drama da derrota, e non aproveitamos ese lado lúdico do fútbol do que falaba Andrés Montes, non? Entonces, eu creo que este mes vai ser moi divertido. Pode sair ben, pode sair mal, pero en todo caso a diversión que vamos a ter, esas previas de partidos, esa expectación antes dun partido, é algo que temos que apreciar e disfrutar. Sobre todo disfrutar eso, máis que martirizarnos coa derrota, que virán derrotas, por suposto, temos que estar acostumbrados. Porque ademais, bueno, pues o Celta é un equipo que cando un se fai do Celta asume que a derrota pues, é algo natural e algo que tampouco nos vai a resultar extraño, non? Entonces, creo que moitas veces se dramatiza demasiado os resultados negativos. Eu entendo, cando perdemos, pois salgo de balaídos con mal humor, se vexo o partido na casa, pois tamén estou de mal humor. Por suposto que sí, pero quizás empezando por min tamén, non? Quizás deberíamos de disfrutar un poquinho máis de todo o que rodea o fútbol en positivo para disfrutar. Ao final, o fútbol inventouse para que fose unha diversión. O move o diñeiro que move porque é unha diversión. En moitas ocasións vemos, especialmente ahora con todos estes programas que hai nocturnos de televisión, que se está todo como demasiado belicoso, ¿no? Belicoso, vou utilizar esa palabra, perdonádeme, demasiado bélico, esas pugnas entre partidarios dun equipo, partidarios do outro, non? Eu creo que ao final o fútbol é algo para divertirnos. Cando perdemos, seguramente non nos divertimos tanto, pero durante o proceso, durante o trámite, parafraseando o noso entrenador, pois temos que tratar de divertirnos. O noso equipo durante o trámite divirtenos moito. En Bilbao, por exemplo, foi un partido no que a xente se enfadou moito ao final del por como se desenrolou. Eu o primeiro, evidentemente, porque era un partido que contabas gañar, ao final non gañaches, pero hai que recoñecer que durante o partido eu disfrutei un montón vendo o meu equipo dominando a todo un Athletic no seu estadio, en San Mamés, non? E, bueno, ao final o fútbol deixache esos momentos. Ese partido, o Celta perdeu, non? Pero eu creo que gañou algo moi importante para todo o mundo que estaba vendo ese partido, aficionados imparciais, pois eu creo que en ese momento sentiron unha simpatía ou unha empatía polo Celta que non sentirían en outras circunstancias. Por tanto, hai que tratar de ver o lado positivo de todo. E esta semana vamos a tratar de ser positivos. O partido de Valencia, que é moi importante, despois o partido de Alavés tamén, vamos a tratar de disfrutar e acabar a semana con un sorriso. Esperemos que a semana que ven, cando nos volvamos a ver aquí, se seguimos aquí, pois todos estemos igual de felices que agora, ou incluso un poquinho máis, por que non? O dito, agardamos o voso feedback, esperemos que
que isto vos guste, que vos parezca unha boa idea, e nada, calquer cousiña que nos querades trasladar, podedesnos enviar a info@moiceleste.com. Incluso, se queredes tamén en Twitter, co hashtag moiceleste, podes trasladarnos todas aquelas inquedanzas que teñades e nos contestaremos no próximo programa. Un saúdo a todos e a la Celta.